Hoxe recibimos unha visita moi especial que é ao de subdelegado do Goberno en Ourense, o delegado da Xunta de Galicia, a subdirectora xeral de Formación Profesional e o resto de equipo xefe territorial e inspección. Unha xornada máis neste inicio de curso onde pretendemos que dende a prensa e dende, por suposto, os representantes das institucións se faga de novo visible a importancia que ten a formación profesional neste país, nesta comunidade. Pola súa banda, a directora xeral de Formación Profesional desgranou a actividade que se realiza neste centro, destacou especialmente o seu carácter innovador. Conta con outros másters como poden ser os de Big Data e Inteligencia Artificial ou de linguaxe Python, que é novo deste curso, que se estrena neste curso no que estamos agora a iniciar e que, bueno, pues, que dan, eu creo que fe do que aquí hai neste centro e do que un refixo tamén do que está a evolucionar a formación profesional. Tamén estivo presente o subdelegado do Goberno en Ourense. Desde o Goberno que facemos é intentar apoiar a educación pública, neste caso en formación profesional, a través de programas de impulso, neste caso son 74 millóns de euros recentemente a Galicia, e tamén uns programas de chegar a todo o mundo, que todo o mundo chegue a educación de formación profesional con axudas para a adquisición de libros de texto. Neste sentido, o Goberno impulsa a formación profesional con novo modelo en colaboración coas comunidades autónomas, neste caso coa Xunta de Galicia tamén para programas de acreditación de competencias, programas de másters e tamén programas e proxectos europeos vinculados ao Erasmus+.